legislación derogada por todas partes, informes contrarios, etcétera, etcétera, etcétera. Remato, logo se teño tempo, e se non están moi cansados ustedes, podo seguir falando do magnífico proxecto que se pretende aprobar aquí. Pero, así no, alcalde. Moitas grazas. O seu grupo, alá por o ano, non sei exactamente se foi no 97 ou no 98, denunciou o plan do 97. Quizáis foi o día máis nefasto para este concello. Non volva a cometer ese erro. Non volvan a cometer ese erro. Ou se poden facer que este día sea un día histórico. De poñer un plan para os veciños. Para que se sean os veciños os que digan. Como que? Bueno, de ordenación, y en Morgadán, concretamente, a zona de Prado y con el otro Borullido, ¿no? Bueno, Murchido no tiene plan, no tiene núcleo. Así en Gondomar, 33 viviendas, o sea, la zona de aquí atrás de esta zona de aquí, Donas, en Vincios, en Chaín, 247 familias que quedaban fuera de ordenación, señor Gómez. Entiendo que una falta de respeto a los ciudadanos de Gondomar. Porque eu represento os cidadáns de Gondomar. Se non sabía, non te rías que é así. Vale. Cálate. Ten un poquillo de educación, por lo menos. Cando polo por o pai, por favor. Que deixe falar, que cando fale el, eu non lle molesto. O sea que se cale, que teña un poquillo de eso. Teña vostede tamén. Por favor, os dous. Dedíquese vostede a sí, a alegación. Sí, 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 non se preocupe, non se preocupe, non se preocupe, tranquilo. Tamén lle quero decir ao señor concelleiro de urbanismo, que agora debo ir a facer algún avión por aí, en relación ás manifestadas, ás manifestacións publicadas no día de hoxe na prensa. Señor Costas, lle molesta que lle dice compañeiro, claro, vostede agora está facendo unha descalificación do concelleiro de urbanismo. Sí. Non me parece de recibo. Está... Non proteste vostede, bueno. Porque lle digan algo e vostede paga desas descalificacións. Vale. Si somos educados, somos educados. Quero falar en relación a ele. Entonces, si somos educados, non me parece correcto que faga esas descalificacións. Vale. Entonces non se moleste por o que lle digan. Pues espero. A mí non me parece correcto que lle digan nada. Espero, pero vostede señora, non paga espero, descalificacións. Hombre, espero, tranquilo. Gracias, señor. De nada. Boas noites. Eu simplemente quería expresar, despois de escoitar as manifestacións dos distintos concelleiros, eu quería expresar a miña opinión ao respecto do argumento presentado por cada un deles. Desde logo, todos son sorprendentes. Señor Araúxo, vostede moito dice de como facer, é un gran experto de dicir como facer, pero despois non fai. ¿Vostede comenzó a tramitar algún plan xeral? Si vostede empezó a tramitar algún plan xeral cando foi alcalde, ¿sí? Empezó a convocar, porque moito fala de como facer, pero despois non fixo absolutamente nada. Nada. Demagoxia pura, eu que levo facendo 30 anos, e cando máis ben o dixo antes, sale unha carreira política demasiado larga. Demasiado. Señor Ferreira, vostede segue a herencia que deixou o seu partido. Silencio, por favor. Deixou a Gondomar no seu momento na ruína urbanística e vostede pois sigue ca a mesma herencia. Pois, estupendo. Eu non expreso a miña opinión para que lles guste. É a miña. Lles guste máis ou guste menos a estedes ou ao público, iso pouco me importa. Vai facer o mismo que fixeron os seus compañeros no seu día. Vai deixar a Gondomar outra vez na ruína urbanística. Por motivos políticos, simplemente. Señor Gómez, vais mentireiro non se pode ser, perdona que os diga así directamente. Vostede vai votar en contra do plan que vostede fixo. Directamente. Si, sí, non, así, está aí, pon, co informe do POL chegou despois de que presentaron o plan. Iso que pon aí. E o informe do POL dice que había que corrixilo. Iso que pon aí. Por que non leu o informe? Di que chegou, pero non di o que pon.
di que está mal e que hai que corregir o plan, e foi o que se fixo. E os núcleos que vostedes presentou están ampliados. Así que déixese de hipocresía. É o plan que vostede fixo, me corregido e mellorado. Ah, corregido, agora fala chica. Que pasa? Que agora, bueno, as alianzas políticas é o que teñen. Vostede vai votar en contra simplemente polos seus intereses políticos. Por que? Por non estar aquí onde estamos nós. Simplemente. Vamos a falar as cousas clariñas. Moi claras. Ora fai piña co señor Costas, co señor Urbano Esmerode. Ora fai piña, bueno, dentro duns meses veremos o resultado desa piña. Verémola. Todos o tempo, todo se sabrá. Señor Costas, que triste que aplaudan ao único que non falou do plan. Que triste. Dixo algo vostede ao respecto do plan xeral. É moi triste iso. Pero por desgracia política é así. Aplaudímoslle o que fai o show, pero vostede do plan non abría a boca. Por que? Porque vostede pesou moitos papeles que lle fixeron, pero non sabe nin o que pon neles. Esa é a triste realidade. Silencio, bueno, por favor. O dito é a miña opinión personal. Lles guste ou non lles guste, é a que teño. E con iso é co que hai que torear. Moitas gracias. Silencio, por favor. Eu solo decirlle ao señor Camesella que agradezco moito o seu xesto de sinceridade, de honestidade, que é plausible e ademais moi loable que un político diga as cousas da cara como as pensa e donde ten que decilas quedo en pleno. Entonces, gracias por ser tan sincero, a miña hora boa, e tamén gracias por de algunha maneira deixarme claro de que PSOE e PP non é a casta, que ainda hai algunhas diferencias. Gracias. Vostede, no, vostede me dice que no, que era negativo, que nos manda un informe que o lea. Sí que o leo. Este é o que chegou favorable, que é o que teñen vostedes asunto o seu plan. Si se fala de mentiras, señor Camesella, documentese. Trae a documentación como trae o eu, hai que traer documentación, os papeles calafarbas. Documento registrado na Xunta de Galicia, no Concello de Gondomar, Boletín Oficial do Estado. Viño documentado e non veña aquí. De farol, por favor, Dios mío, querido, que parece que saliu. Dios mío, por Dios. Creo que quiero que en tres anos e medio casi nunca intervío, e vos salir de aquí, pero con barbaridades. Viño documentado, por favor. Nada máis. Moitas gracias. Eu non me vou a dirigir para el, para este fenómeno de concelleiros. A ver, silencio, por favor, e respeto. Ahora sí lle digo ao señor alcalde que casi é mellor que cambie de concelleiro. Que pase ese fenómeno para... Sí. Porque é un líder pequeno, o jefe de policía. Saca moitas fotos aos coches. Señor... Claro. Ben, parece que... Entamos. Que agora entramos na etapa interesante do debate. Que é onde saen as vísceras. Interesante de morbo, realmente productiva pouco. Ou nada. Eu non sei onde estaba... O señor Camesella leva tempo manifestando neste pleno unha preocupación, unha obsesión desmedida pola miña vida política. Bueno, o seu partido, o Partido Popular, d'acordo? O Partido Popular, que ten moitas varas de medir. E sabe que cousa fixemos? Limpar de corrupción urbanística Gondomar. Quere que vayamos a hemeroteca? Vamos a hemeroteca. Non hai ningún problema, ¿eh? Está aí toda. Voy a dar un dato para non aburrir a xente. Vostedes están pagando este plan xeral cunha subvención do 100% que conseguiu este sendo alcalde. ¿Verdad? A que sí? Logo fixemos algo ou non fixemos nada? Ben, pero cindir, esa é a palabra, o contrato que aínda había co anterior equipo redactor, o famoso do plan do 2006, o da mosquerada. Sónalle. E empezamos a tramitar o tema e falamos co seu partido e viña a reunións, se levantaba e marchaba.
non se entera de nada. Vostede oí campás e eran de pau. As campás que vostede oí eran de pau, señor Camiselle. Nos aprobamos o Plan Xeral do 97, señor Camiselle, levado adiante polo seu partido, e non tivemos ningún problema, porque podemos traballar nel. Entendido? Claro. E eu cobrei, ao final cobrei moitos meses despois como alcalde, porque había un resquicio legal que me permitía. Pero os meus compañeiros que están aquí presentes traballaban como negros de día e noite, incluso de noite, sin cobrar, e sin cobrar dietas, nin nada por o estilo. E vostede cobra por estar aquí, por certo, a ver que fai cando a Diputación se faga cargo da recollida do lixo, porque usted queda sin chollo, supoño que deixara de cobrar. Claro, espero que sí. Así que, por favor, cando fale de min, ou fale dos meus compañeiros e do meu grupo, infórmese primeiro. Entendido? Así que, por favor, un poquinho de respeto, e non lle falte a inteligencia deste que lle falo. Porque... E ao final nos fan a un goberno minoría o que lles fixeron a outros. Bueno, sen máis, votemos pois. Votos a prol desta proposta de aprobación inicial do Plan Xeral. Votos a prol. Votos en contra. Se antes de seguir co segundo punto, se lles parece, vamos a